saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Co paso das horas, en Corrubedo a nova da desaparición de Ismael Lema corre como a pólvora. Xa quedan poucos veciños que non coñezan o triste desenlace deste mariñeiro de 43 anos, que desaparecía o pasado martes cando viaxaba a bordo do pesqueiro Faro Picamillo, con base en Marín, e que faenaba fronte ás costas da Bretaña, en dirección ao Gran Sol. É unha noticia triste porque era unha familia moi conocida, moi familiar. Era un chaval moi boa, a familia pois é moi boa. Entonces todo o pueblo está consternado porque non se esperaba unha noticia destas. Un desenlace tan grave que non sabemos ni como foi. Era un chaval moi querido aquí en el pueblo. Llevaba ya unos años sin ir a la mar, pues debido a una enfermedad de salud que tenía, y el pobre iba con una ilusión tremenda para la mar y mira lo que le ha pasado. A mí me ha dolido muchísimo, la madre está destrozada y el padre también, bueno, todos los hermanos y todos. La verdad es que ha sido un golpe muy... porque él iba con una ilusión terrible para la mar. Hacía unos años que no iba y iba... Había sacado además, estaba estudiando en Ribeira y había sacado todo tan bien que le llamaron enseguida de oficial o de máquinas o algo así, me parece que era. Y estupendamente. Ao parecer, Ismael, que fora recentemente contratado como segundo de máquinas neste buque, facía garda nocturna no momento da súa desaparición. O compañeiro que ia relevalo non o atopou no barco, momento no que se deu a alarma e se iniciou o rastrexo. Hoxe é todo unha incógnita e son moitas as posibles hipóteses que se barallan para chegar a explicar o acontecido. O que está claro é que co paso das horas as posibilidades de poder atopalo con vida esvaécense, pois as temperaturas do mar nesa zona do Atlántico son moi adversas. A familia pon agora todas as esperanzas no feito de poder atopar o seu corpo, pero transcorridas xa bastantes horas dende a súa desaparición, parece tamén bastante improbable. Máxime cando as autoridades francesas que se encargan da súa busca informaron de que dan por rematados os labores de rastrexo. Van alá varios meses dende a última xuntanza en Madrid co secretario xeral de Pesca e seguen sen resposta. Daquela o representante do Ministerio comprometerase a dar unha solución ao seu problema, que veñen reivindicando dende hai moito tempo, como é o da regularización da potencia dos motores das embarcacións de artes menores, xa que na maioría dos casos incumpren a normativa ao dispor de maior potencia da permitida. Temos un malestar porque sabemos que as embarcacións que faltan por regularizar, os que, estábamos pendientes dunha próloga e todo iso, enteramos agora que o día 30 deste mes acabase a próloga que había, entonces esas pasarían a non lle dar eses 20 caballos a maiores ni nada de GT, perderían esa por non estar regularizadas, non? Estamos facendo varias viaxes a Madrid falando co secretario general, con Andrés Hermida, quedou de chamarnos aos 20 días, van alá casi 3 meses, vemos que estamos a acabar o plazo e non temos resposta de ningún lado. Nós queremos que se senten a falar con nós para buscar unha solución a ver como podemos levar este tema. Sabemos que temos que aportar caballaje, pero que nos bote unha man como podemos facer ou como non podemos facer. Para confrarías como a de Ribeira ou Aguiño este cambio é de vital importancia, necesario para a propia subsistencia do sector, que en moitas ocasións debe traballar en condicións moi adversas. Como sabe todo o mundo, o máis importante nunha embarcación do mar é a máquina. A máquina é o que salva vidas, é o que protege a embarcación, é como a forma de traballar, é todo. Estamos buscando modelos de seguridade e todo,
Eles están a requerer con máis botiquín, máis salvamento que queiras, pero a máquina que é o principal é para algúns oficios máis que para outros, non? Nós, se fora para traballarmos aquí solamente aquí detrás do muelle ao marisco que va a Meixa, seguramente non estaríamos en este caso. Pero os que vivimos a mitad do ano de outras artes, como a palangres, nasas, o que viven do percebe, e todo eso, fai falta maquinaria para mover as embarcacións, e máis non é esforzo pesquero, eso non é tan difícil de entender. Entón estamos buscando unha solución porque é a vida do mariñeiro o principal que nos fai falta. O que temos que facer é entender á administración, que eu penso que xa o saben ben, é que iso xa é morte súbita de toda a flota. Estás desmantelando flota, estás desguazando barcos, agora empezan ca beixura, porque se nós sabemos lo fijo, porque se non podemos incorporar motor, unha que xa non hai caballaje para meterlle, para comprar, eso vai a ser un mercado que vai a ir a alza, por cada caballo estábanse pagando 300 euros, ahora se pagan 600, e máis vai seguir subindo, pero bueno, sabemos que iso vai a ser unha desmantelación da flota. Nós sin caballaje nestas embarcacións non podemos ir ao mar. Ou vamos a remos como se iba antiguamente, ou ver que vai a ser isto. Seguridade ninguna. Entón, estamos buscando unha solución para poder seguir traballando como sempre e poder seguir ao mar. Dende estes dous pósitos arausáns, séguese a confiar en obter unha solución satisfactoria neste asunto. De non ser así, non descartan emprender medidas de presión nun futuro. A conserveira Consen Ribadumia Javimar, condenada por empregar no etiquetado mencións a Galicia sen estar amparada pola denominación de orixe protexida Mexillón de Galicia. A sentenza do Xulgado Mercantil de Pontevedra, con data do 15 de xullo, considera que empregar mencións como das rías galegas, fabricado en Galicia ou envasado en Galicia sen estar inscrita neste rexistro, vulnera a normativa da DOP, incorrendo en competencia desleal. Ordena, polo tanto, que Javimar cese no uso destas mencións e retire do mercado todos os produtos e o material publicitario afectado. Tamén deberá indemnizar ao Consello Regulador do Mexillón con 15.000 euros por danos e prexuizos. Dende este organismo celebraron a sentenza e pediron á Consellería do Mar e ao Instituto Galego de Consumo que tomen medidas para erradicar os casos de ilegalidades. Contra a sentenza cabe recurso de apelación. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. O Grupo de Acción Costeira Ría de Arousa amparou entre o 2007 e o 2013 37 proxectos relacionados coa promoción dos produtos do mar, o turismo, a hostalaría e a recuperación do patrimonio. Cun investimento superior aos 2 millóns de euros e un grau de execución do 90%, a Consellería do Mar e responsables do GAC fixeron balance destes resultados durante unha xornada celebrada o martes no Salón José Peña de Cambados, a que asistiron algunhas das entidades e empresas que están detrás destes proxectos. Entre eles, Benboa, que executou un plan de actividades en torno á Cetaria de Corrubedo, a Confraría de Pescadores de Rianxo, que presentou 3 propostas para a divulgación da cultura, patrimonio e gastronomía mariñeira. Astaleiros Triñanes, coa creación dun prototipo de embarcación tradicional, e Piragüillo Ocio e Aventura, unha empresa montada por unha mariscadora da illa para facer rutas turísticas en kayak. Esta xornada forma parte dos encontros que se están realizando en toda Galicia para avaliar a repercusión dos GAC e que terán en outono un encontro de balance final na Cidade da Cultura. Despois de varios atrancos administrativos que supuxeron un certo retraso no inicio das obras, o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente deu hoxe inicio aos traballos da primeira fase da recuperación das marismas das Xunqueiras. Trátase dunha actuación integral que forma parte do Plan de Impulso ao Medio Ambiente para a Adaptación ao Cambio Climático en España, coñecido como PIMA Adapta. O proxecto en cuestión dispón dun elevado presuposto, xa que no seu total achegarase aos 3,5 millóns de euros, aínda que nesta primeira fase investiránse tan só 1,8. Es un proyecto de 1.800.000 euros de presupuesto alrededor
que además se enmarca dentro del PIMA Adapta, que sabes, no sé si conocéis el PIMA Adapta, pero tiene como objetivo la adaptación al cambio climático de distintas zonas de la costa. Y sí que quería resaltar que en este caso es una actuación de carácter absolutamente medioambiental, porque se van a recoger 3 tipos de ecosistemas, que es la zona de playa y de duna, la zona de marisma, y también con todas las actuaciones que se van a hacer se va a facilitar también toda la fauna del medio marino, que vamos a conseguir que se regenere. Lo vamos a hacer durante alrededor de 12 meses, más o menos, así que el año que viene estará acabado. O alcalde Xosé Lois Piñeiro destacou tamén a importancia desta actuación, que suporá a posta en valor dunha zona cun alto valor medioambiental, actualmente moi degradada. Os valores ambientales que se van a recuperar, a sensibilización que supón para a cidadanía, para os estudiantes, para os rapaces e rapazas, o recuperar o valor ambiental en sí mismo, non? Potenciar o que hoxe en día está moi degradado. E despois supón un peche na zona sur do casco urbano do Concello, pois é interesantísimo, non? Que hoxe en día está nunha situación bastante degradado, en torno que está detrás das naves de Boomerang, a zona dos recheos, todo supón unha solución co paseo perimetral que lle dará pois nova vida a esta zona e que é moi interesante para nós. Posteriormente, a directora xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar achegouse tamén á parroquia ribeirense de Castiñeiras, onde o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente desenvolveu unha importante actuación de acondicionamento ambiental no entorno da antiga conserveira existente a carón do porto. No que vai de ano, o número de visitantes á illa de Sálvora, pertencente ao Parque Nacional das Illas Atlánticas, superou xa as 4.000 persoas, unha cifra significativa que dende a Xunta de Galicia pretenden seguir incrementando de cara aos próximos anos. Neste sentido, a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Etel Vázquez, presentou unha serie de actuacións de conservación patrimonial que se van a levar a cabo con carácter inmediato, que se suma ás xa realizadas no último ano. Trátase de traballos encamiñados á recuperación e posta en valor de varios elementos existentes na illa, entre os que se atopa unha vivenda típica. Todo un conxunto de actuacións que teñen como a principal finalidade incrementar o seu potencial turístico. En concreto, realizaremos actuacións para a mellora das construcións desta aldea, nas fiestras e no tellado, e tamén procederemos a recuperar e rehabilitar integralmente unha casa típica, para que os visitantes podan coñecer pois os usos tradicionais, os utensilios típicos, tamén o mobiliario, a distribucións. Tamén actuaremos na recuperación dos fornos e tamén nos motores, tamén a limpeza en xeral do contorno. Un conxunto de actuacións no que investirá a Xunta de Galicia uns 218.000 euros, que adxudicaremos e que iniciaremos este mes de agosto cun prazo de execución de 3 meses. Esperamos, polo tanto, que estén rematadas as obras no mes de outubro. En calquera caso, este ano é unha intervención que permitirá promover os valores culturais e tamén conxugar actuacións turísticas, educativas, xunto coa protección deste enclave, deste espazo natural. Dende o Concello ribeirense agradeceron a importante aposta que fai a Xunta de Galicia por este enclave de gran valor turístico. Segundo o seu alcalde, Manuel Ruiz, todo o que sexa preservar e poñer en valor este espazo é algo fundamental. Creo que respetando sempre o que debe ser o principio básico do Parque Nacional, pois a illa é un recurso tamén etnográfico, é un recurso turístico importante para que o Concello poda desenrolar todavía máis a súa potencialidade. Por lo tanto, todo o que sea preservar e conservar a aldea, que eu creo que é un símbolo do que era a Galicia mariñeira, pois benvido sea, non? E por parte do Concello, pois intentar colaborar no máximo posible, incluso nos usos que se lle poda dar a algunha desas vivendas. Nos temos ofrecido pois a posibilidade de que haxa un recordo do que foi o afundimento e o triste suceso do afundimento do Santa Isabel, e a partir de aí, pois, nós sempre abertos ao que a dirección do Parque Nacional e a Consellería pois soliciten da nosa colaboración.
O Concello de Ribeira, en colaboración coa Confraría de Pescadores de Aguiño, volverá a organizar unha nova edición, e xa van 19 da Festa do Percebe. Trátase dunha cita gastronómica que hoxe un referente non só na comarca, senón tamén en toda Galicia. Do mesmo xeito que acontecera na última edición, a festa volverá a desenvolverse en 2 xornadas, o sábado 25 e o domingo 26 de xullo. O primeiro día procederase ao descubrimento do monumento dedicado aos percebeiros, realizado polo artista Gonzalo Sarasquete. Ese mesmo día terá tamén lugar a lectura do pregón. Así, comenzará ás 21 horas do sábado 25 cunha xornada denominada Sabores de Aguiño, na que se degustará distintos produtos típicos da nosa ría. Pero antes, na zona portuaria, terá lugar o acto de inauguración do monumento ao Percebe, que, como sabedes, foi deseñado e esculpido polo artista ribeirense Gonzalo Sarasquete. O domingo, a partir das 12 do mediodía, dará comezo a degustación. O acto estará presidido pola conselleira de Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana. A organización informou de que ese día poñeránse á venda unhas 2.000 racións de crustáceo, que irá acompañado tamén doutros exquisitos manxares. Por a miña parte, teño que decir que vamos a ter máis ou menos sobre 2.000 racións aproximadas nas que esperamos que se agoten. E nada, que o tempo axude tamén, que podamos ter un bo tempo para poder celebrar a festa, celebrala que a xente acude, que se anime a acudir. E a festa, como sempre, esperamos que teña un éxito como tuvo todos os anos hasta ahora. A música tradicional e as actividades para os máis pequenos terán tamén acollida no amplo e variado programa da festa, que ano tras ano está a adquirir un maior protagonismo. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.